que unha vez que implicas a que participen é como si lle colleran máis cariño e o transmitiran mellor. Entón, esa foi un pouco a idea e como empezou a surgir este tema. Foi no ano 2019, o que teñamos pensado facer era un roteiro guiado explicando a tradición da Santa Compaña. Entón, ao principio pensamos eso, facer ese roteiro paseando polas ruas de Melide, contando episodios da Santa Compaña. Despois pensamos que mellor quedaba bonito ir disfrazados, nos, vestirnos nos de ánimas, para un pouco roteiro teatralizado. Pero dándolle voltas e voltas a voltas a isto, dixemos, mira, e por que non teatralizamos directamente xa a Santa Compaña? Entón, sacamos a Santa Compaña de paseo, porque así máis xente a ve, e implicamos a xente directamente nesta creenza, non? Non en que crean nela, sino en coñecela e difundila. Nesta noite neboenta, din que sae a campaña de Rolda. E a noite de santos, cando alén achégase a este mundo, saen os desfuntos das súas tumbas. Hai quen lles chama Rolda, Roldiña, esta antigua, hoste, visión, estadea. Ainda que esta última é unha fantasma cuberta de sudario, alta, que rixe a procesión. Ten ollos vermellos como abrasas, e bota faradas pola boca. Pode ser un alma en pena, pero é tan importante como para que o seu nome se confunda no conxunto da comitiva. Aí está a Compaña, así a coñezo eu. Tamén Santa Compaña, como lle chaman moitos. Esta procesión de almas, aínda que tamén podería ser a procesión dos mortos da parroquia, érguese das súas tumbas cando estadeas convoca. Levántanse e dan tres voltas á igrexa parroquial. Incluso asisten a unha misa que oficia un sacerdote soterrado no camposanto. Alí collen cruces, caldeiros con auga bendita, campás e comenzan o seu paseo nocturno polas corredoiras da parroquia a captura dun seu patrón e santo ou dunha muller, se a patroa e santa ou a virxe. Hai veces nas que se ten visto un can acompañado dunha ánima vagar polas corredoiras, o bode. Din que é un augouro de morte, un mal presaxio, e que tras del ven a Compaña en procesión. Quen a viu ou quen a ouviu, din que cando se erguen das súas tumbas, convocadas pola estadea, comenzan a andar á voz dunha das ánimas, a que máis tempo leva soterrada no camposanto. Pode verse moitas noites, aínda que a noite de hoxe é a máis propicia. Que non che colle desprevido, para elo procura levar as mans ocupadas con pan, cornos de vaca loura, cruces ou metidas no peto, para que non che pasen a cruz e caias no seu encantamento. Bótate o chan, quedarás magullada algúns días, pero evitarás o seu castigo. Quen porta a cruz non a pode soltar, está condeada a vagar coas ánimas, mas non pode mirar para elas, sempre de fronte e rezando. E se algún incauta ve polo camiño, pasará a cruz e se liberará. Así que máis che vale apartarte do seu camiñar. Non viches, Maruxa, nas noites de inverno, andar hasta antiga polos matorreiros? Que dís, Carmiña? Hasta antiga? Hasta antiga, hasta dea, digo, a que chaman os vellos, os que o Compaña, e que a todos fai medo. Compaña? Algo deso escoitei cando era nena ao meu padriño que na gloria estea. Así é, mira, eche cando dende a igrexa, con moito concerto, fan os finados un modo de enterro. Enterro? Ai, cala, Carmiña, que xa me estar metendo algo de medo, muller. Pois éche así, como un enterro, con moitas candeas, con moito silencio, son que a compaíña soa rouco e quedo.
a Lavadiño. Dios queira que non atopemos a compaña polo camiño. Pois ainda te digo algo máis. Seica, entre catro, levan un escano aberto. En el, xa afinado, o que está enfermo. Ai, Carmiña, que o noso difunto nos garden. Sabes que te digo? Dime. Imos pra casiña. Camindamo o corpo que esta noite non chea unha noite calquera. E polo día de hoxe, sempre dicía o teu padriño, entre as nove. Entre as nove e as dez. Deixa a noite para que é. Imos pra noite. Nos, de somno, surgiare! Surge, et inicium, et idare! Por favor, un poco de respeto. Venga, van a su lado. Cástale. Son de almas en pena, non vos digo nada, unido. Ay, bueno. As noites son para estar na casa. Non son noites para andar por aí. Toco chate. No. Sí. Camín. Ita nostra Inca Elo. As animas vagas por a frava da terra. Ave Maria Purissima, passade, almiñas, passade. Carta nostra, por isso pagamos, questa con vostra. Cruz levo, cruz levo. Toccaci a ti. Seguide, dalmiña, seguide, che vos avevo tagato unhas misiñas. Dominus ani corpus meu. Hay que ir marchando. Intendentes, invochen, deprecationis meae. Domine, exaudivochen meae. Thank you.
vacas. Aquí no hay nada que hacer, ¿eh? El alcalde, caballo feito, ¿eh? Un compito. O sea, un moito chollo que asenta aquí en medio de esta cuenta. Un trabajo. Un trabajo. Sóplame. Muchas gracias, muchas gracias. ¡Y mi pena era concluso! ¡Revertare al sepulcro! ¡Sonno e cogitare de próximo! Transparentes fantasmas na neboeira, os feitizos do lugar axigantaban. Pálides esqueletos en tringleira, nocturnos de difuntos almeaban. Tollía o corazón, o chas chas dos osos, arrepiaba o lucir dos vagalumes. Viñan os mortos, febres, bagullosos, en coral medoñenta de queixumes. E os rexos entusiasmos que na vida de ovos son os ollos, lumes brincadeiras, como a nacinta as faíscas esquecidas, fosfon... E aló vai, a estarea solerniña, enchendo de rumor o vago outono. Como no pingar da area solerniña, no oroloxio esquecido do abandono. E aí queda, señores, acompaña, nas súas tumbas perpetuas, agardando un novo anoitecer e a chamada da estadea para un novo vagar. Así que, señores, deixemos os mortos descansar e vayamos para as nosas casas, que esta noite de agoiros é mellor pasala o color do fogar. Lástima da luz eléctrica que cando acabou cos paseos clandestinos destes seres do alén. Pero, e xa se sabe, como dicía meu avó, entre as 9 e as 10 deixa a noite para quen é. Non entender as realidades que son paralelas. Moitas veces realmente temos medo a cosas que son inmateriais, intangibles, sí, sí. Realmente, pois, eso non me queda medo, eso realmente, pois, é noso subconsciente, é noso, claro, imaginario. Sí, sí, porque, bueno, sempre digo, dan máis medo aos vivos que aos mortos, neste caso, obviamente, pero, sin embargo, temos medo a esas ánimas que saen e que, bueno, que a xente quere...